A materia de religión continúa perdendo alumnado nos centros educativos e reabre o debate sobre o seu futuro. O Conservatorio de Noia e o de Lalín organizan un intercambio musical conxunto. Este sábado en Noia e o día 14 en Lalín, os alumnos participarán en ensaios, actividades de convivencia e un concerto final. A caída do alumnado na materia de religión segue abrindo debate na comunidade educativa. Nos últimos 5 anos, a asignatura perdeu case 370.000 estudantes en España tras a aplicación da Lei Orgánica de Modificación da LOE, unha tendencia que tamén se deixa notar en varias comunidades autónomas. Ante esta situación, unha parte importante da cidadanía considera que a materia debería manterse no sistema educativo, pero con carácter voluntario. Defenden que sexan as familias e o alumnado quenes decidan libremente se cursala ou non. Opcional, sí. Creo que debería seguir, sí. Penso que debería replantearse, porque se é unha opción para un número de nenos, outros nenos deberían de ter outras opcións disponibles. Non estou nin en contra, nin a favor, simplemente que debería haber variedade para que eles mesmos podan decidir. Pois eu deixaría a voluntaria. Non, eu quitala, non, voluntaria, o que queira facer a faga, e o que non queira que non a faga. Eu, desde logo, quitarna a quitaría. No que respecta ao profesorado, as opinións están divididas. Hai quen aposta por reducir o número de docentes en religión ante a baixada de matrículas. Porén, outras voces creen que non sería conveniente recortar persoal, argumentando que os centros educativos precisan máis apoio debido á situación actual da educación e ás necesidades organizativas e de acompañamento do alumnado. Non digo que deixe de existir a asignatura de religión, simplemente que se necesitan menos docentes para impartila ou unir grupos, pois é unha maneira de que os recursos estén máis repartidos. Non, porque o profesorado fai falta, Digo xo, bueno, porque por un colegio onde nos levamos o noso neno, fai falta profesores, Ás veces vense agobiados os probes. En relación co gasto público, a maior parte das persoas consultadas mostranse favorables a que os recursos destinados a horas que non se imparten poidan redirixirse a outras prioridades educativas, como reforzos, orientación ou formación profesional. Sí, dentro da educación, pero sí, podense invertir noutra cousa. Entendo que se hai menos demanda, pois debería ir en proporción e que aumenten os recursos a NPT, a L e, demandas que están aí á orden do día, pero que siguen sendo inexistentes. Están pagando horas que non se saca partido delas. Entonces, fai falta tanto esa axuda para outras cousas que é unha pena desperdicialas, non? Home, se traballan menos horas, pois sí, porque a verdade a educación non está moi ben que digamos, nin infantil nin de maiores, a verdade fai falta que invirtan algo máis, é verdade. O debate segue aberto nun momento no que a presenza da religión nas aulas continúa a diminuir.